Boas tardes, comezamos un xornal semanal nunha semana na que a Garda Civil atopou 2 kilos de haxís na furgoneta dun continense nun control rutinario aquí na estrada. Ademais, condenaron a un estradense a 5 anos de prisión tras rociar a súa casa con gasolina para intentar prenderlle lume e queimar a súa parella. E ademais, a empresa Rosa dos Ventos non vai construir o parque eólico que tiña proxectado para os concellos de Cerredo de Cotobade, Campo Lameiro e a Estrada. No apartado político, Luís López Bueno, voceiro do Partido Socialista, chamou a non conformarse cos servizos que hai actualmente no centro de saúde e conseguir ter máis. Xoán Reces pediu que se leven a cabo campañas de sensibilización dos riscos que teñen as drogas na mocidade e o Concello fixo públicas os programas que teñen para prever condutas adictivas nestes rangos de idade. Ademais, os concellos da Estrada e de Cerredo de Cotobade estiveron reunidos para buscar formas de colaborar, sobre todo no apartado cultural, tendo como referencia ao Camiño Taberneiro. As asociacións de veciños de mulleres rurais e as comunidades de usuarios de augas poderán solicitar axudas de 12.000 euros e 10.000 euros para reformar as súas infraestructuras. A ACOE fixo entrega dos premios da campaña de Nadal. O premio gordo, un Dacia Sandero, foi a caer a San Xurxo de Bea. Este sábado presentouse o percorrido do Gran Camiño, incluído ao da segunda etapa, que é a que remata na Estrada. Dos 145 km que terá a etapa, a metade serán en territorio estradense. Contarase cun circuito que se darán 2 voltas e no que se subirá San Vicenzo. E en Forcarei comezou a reforma da rúa Francisco Filgueira. Vanse mellorar as beiras rúas e levar a calzada, sustituir as luminarias por unhas LED e instalar volardos. O tráfico desviouse por Progreso. Isto é todo por esta semana. Lembren que poden acceder a todas as noticias e ampliar a información a través do código QR que levan vendo durante todo a emisión. Vémonos a semana que ven.